A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Matos, sinalou hoxe que Galicia é a comunidade autónoma que máis programas ten incluído no seu plan anual de políticas de emprego, que se debe presentar todos os anos ante o Estado. En concreto, dos 442 programas de todas as comunidades autónomas, corresponden a Galicia un total de 88, un 20% do total estatal. Así o destacou o xa titular do Departamento Autonómico durante a súa comparecencia no Parlamento Galego para dar conta do PAPE. Na súa intervención, recordou que Galicia recibirá este ano do Estado case 114 millóns de euros para políticas activas de emprego, un 14% máis que no ano anterior. Ademais, Na presentación do Plano Anual de Medidas de Emprego temos demostrado que somos unha comunidade activa, a máis activa, presentando programas e presentando medidas. Tal así que dos 442 programas que se presentaron por todas as comunidades autónomas, 88 lle corresponden a esta comunidade autónoma, es decir, o 20% da totalidade do plan anual de emprego de todo o Estado foi aportado por esta comunidade autónoma. Fumos así a comunidade que máis programas ten incluídos con esas 88 medidas das cales, 45 45 son programas que se desenvolverán só so na nosa comunidade autónoma e non en ninguna outra. En total, de todas as medidas do Plan de Emprego Xuvenil, no ano 2014 teñense beneficiado o preto de 48.000 mozos e mozas da nosa comunidade, o cal significa que xa temos chegado ao 50% dos beneficiarios do plan que, como digo, é bianual. O PAP incorpora tamén os novidosos programas que a Xunta pactou con patronales e sindicatos o pasado mes de xaneiro, a garantía xuvenil e programas de activación para o emprego para parados de longa duración con cargas familiares.